O carné de conducir automático non calla nas autoescolas. Tan só o 3% do alumnado aposta por aprender a examinarse neste tipo de vehículos. A explicación está no Código 78, unha restricción que lles impide conducir despois coches de transmisión manual. Facelo pode custarlles unha multa de 500 euros e a perda de 4 puntos do carné. Cada vez hai máis coches automáticos circulando nas estradas do país. E nas autoescolas non teñen dúbida de que aprender neles é máis sinxelo e barato, porque implica menos prácticas. Aí solo frenas, aceleras. Xa non teño ese pánico de se o vehículo se me cala, de medio embrague, para que o vehículo non se apague, e todo eso. Eso, por tanto, evítase. Entón, por que a inmensa maioría do alumnado prefire seguir sacando o carné cun coche de transmisión manual? Ti obtes o permiso con cambio manual e o día de mañán vas a poder conducir calquer vehículo, xa sea automático ou con cambio manual. Se optas polo cambio automático, vas a estar restringido a condución só a vehículos con cambio automático. A DXT neso ten que actualizarse, sabe que os vehículos de hoxendía van a ser a gran maioría con cambio automático, por tanto non lle vexo sentido a esa restricción. Esta restricción dificulta a renovación das frotas nas autoescolas, xa que case todos os coches modernos son automáticos. Por iso, piden que cambie a normativa o antes posible. Do contrario, din, o número de permisos automáticos seguirá sendo residual e restringido a un perfil moi concreto. Xa sea por edade, porque veñen de outros países, non lle homologan o permiso en España, no seu país xa conduciron vehículos sempre automáticos, e son persoas que optan de entrada por cambio automático. E que ocorre cando o alumno fai as prácticas nun coche que xa ten incorporados todos os sistemas obrigatorios de asistencia ao condutor? Pode, por exemplo, examinarse usando a cámara que asiste ao aparcamento? A resposta é sí, porque estas axudas que incorporan os coches máis modernos están pensadas para evitar accidentes. E isto quere decir que estes condutores saen menos preparados á estrada? Nesta autoescola opinan que non. Nos nosos vehículos ten sensor de chuvia, pero iso non quere decir que eu non poida poñero limpia de forma manual. Eu podo quitar a cámara e enseñar ao alumno a mirar polos espellos cando vai a estacionar. Asistentes na condución, cambios automáticos, coches eléctricos, novos retos para as autoescolas que non queren freos na súa transición cara unha mobilidade máis segura e sostible.